Bueno, hola de nuevo. Después de este maravilloso percorrido por allá de San Simón, por allá da memoria, de man de Matías, una de las personas que más conoce la historia de la isla, íbamos a pasar a última sesión, as últimas charlas da sesión de hoxe. Para rematar as xornadas do venres, neste enclave maravilloso, que a máis nos sopla unha brisiña que nos alivia un pouco da calor que pasamos antes, temos a unha persoa que creo que, bueno, a dúas persoas que creo que todos que non fai falta que as presente, pero bueno, o protocolo di que as teño que presentar. Entón, primeiro vai intervir Luís Barán, que nos falará das políticas públicas da memoria en Galicia. Luís Barán, primeiro de todo, é membro da Regadusa, e ademais foi director xeneral de Cultura na Xunta de Galicia na época do Bipartito, 2005-2009, e unha das persoas significadas no país en facer políticas de memoria. As fixo como director de xeral de Cultura agora tamén loita dende o seu escano no Parlamento galego como deputado BNG para que se sigan facendo, non? Ou para conseguir que se fagan. Despois de Luis, temos a Enriqueta Otero, que é presidenta da Asociación pola Recuperación da Memoria Histórica de Marín, filla de Eduardo Otero Molas, que foi un dos presos que estiveron nesta illa e que tanto loitaron, non, porque se terminara o terror, non, na aquí. Ela falará da loita civil pola memoria das víctimas e quero agradecer na súa persoa a toda a sociedade civil, a todas as persoas do común que dende alí donde están loitan pola recuperación da memoria con tesón e con forza. Moitas grazas. Moi boa tarde. Falaba antes Matías da rehabilitación deste espazo, desta illa. E o primeiro que temos que decir é que foi unha rehabilitación moi pouco respetuosa coa súa historia. Unha rehabilitación que quixo borrar por completo o pasado e algunhas partes importantes do pasado desta illa, concretamente o pasado máis relacionado coa represión. E se facedes un percorrido coidadoso, non, e detallado pola illa, veredes, e pola contorna, veredes que hai elementos de homenaxe, como esculturas e outros elementos, a moitas épocas históricas e moitas persoas, e brillan pola súa ausencia as homenaxes, as persoas que estiveron aquí recluídas nesta illa, que é un lugar de memoria, un lugar de represión, e tamén un lugar de resistencia e de solidariedade. Por haber monumentos, ata hai un monumento ás víctimas franquistas, non ás víctimas do franquismo. E hai tamén homenaxes, por exemplo, a cousas que nisiquera sucederon, a feitos de ficción, novelados, non? Capitán Nemo, o propio Nautilus, non ten un recordo nesta illa e non hai ningún recordo para a prisión, o barco prisión Upomendi, que estivo fondeado, controlado de Redondela, case 2 anos con máis de 800 presos nas súas bodegas. E cando se fixo esa rehabilitación,
tiveron moito cuidado en retirar unha placa que está nese peirao onde entraban as visitas no locutorio, que agora foi reposta, e que puxeran ali no ano 88, perdón, no ano 86, o colectivo republicano de Redondela. E que cando nos entramos aquí na illa no ano 2005, estaba arrombada esa placa e rota, agochada, e coidada, por certo, por un vixiante nun cuarto da capela. Ese foi o traballo de rehabilitación que se fixo así, aquí, que pode ser, desde o punto de vista estético, moi impactante, pero desde o punto de vista da historia, pois moi cuestionable. Pero claro, os lugares teñen memoria, os lugares falan, contan a súa historia. E neste lugar hai moitas testemunhas que nos contan, que nos falan desa historia, voces como, por exemplo, a de Xosé Mexuto, un rapaz de Cangas que estivo aquí preso e que escribiu unha carta pouco antes de ser fusilado en Pontevedra, que é unha mensaxe para nós. É un desas voces que falan para o futuro. E díxolle a súa familia José Mexuto: cando se sades maiores e fagades unha visita a esta illa, non como a fixen eu, a forza e coas mans atadas, senón en plena liberdade, recordade que aquí estivo o voso pai, que cada rincón da illa é un recordo meu. Eu creo que esta frase debería estar inscrita, gravada, na entrada principal da illa, para que todas as persoas que entrasen aquí puidesen lela e soubesen que en cada recanto desta illa hai un recordo de todas e cada unha das persoas que estiveron aquí sufrindo. É unha obriga, é unha lembranza que lle debemos. E isto pretendemos facelo cando tivemos a responsabilidade do goberno, por exemplo, enchendo os edificios da illa de imaxes, de fotografías das persoas presas, porque é imprescindible que todas as persoas que veñan aquí sintan, escoiten as voces e os relatos, os significados que tivo esta illa, sobre todo nesa etapa. E por iso son tan importantes as fotografías. E esta é unha fotografía tamén que nos fala da dor e do terror que se sufriu aquí, do grupo chamado Os Vellos, os presos que chegaron despois do remate da guerra, que viñan de Levante, de Cataluña, de Andalucía, que tiñan a maioría máis de 70 anos, que estaban acostumados a outros climas e que sufriron aquí máis que ninguén, e para os que foron tan importantes tamén o apoio, a axuda, a solidariedade das mulleres da contorna. E para min hubo un momento especialmente impactante e emotivo en todo ese tempo, que foi cando Ana Vieitez, que estivera aquí na illa con 4 anos visitando o seu pai preso, baixou dese barco polo peirao no que entramos nós, encontrou de frente na galería do primeiro edificio unha fotografía do seu pai. Non podedes imaginar a emoción que sentiu Ana despois de tanto tempo, que foi unha emoción tamén, de alguma maneira, de gratitude e de reparación. Esta illa é un lugar de memoria, ten memoria, este mar que temos aquí arredor, que é un mar cheo de fermosura, tamén ten memoria. Por exemplo, a memoria dos mariñeiros, dos militantes republicanos que foron asasinados e fondeados no que é unha das principais foxas comuns que hai en Galiza, de corpos que nunca volveron, a ría de Vigo. Nesta ría, concretamente no exterior desta ría, perto das Illas Cíes, foi fondeada no outono de 1936 unha rapaza de Vigo que tiña 20 anos e que tiña toda unha vida por vivir, que se chamaba Rosario Hernández Dieguez Acalesa, unha rapaza que vendía xornais na Rúa do Príncipe, que militaba no Partido Socialista
que levaba sempre as bandeiras e unha camisa vermella nas manifestacións, e que por iso os falanxistas, os fascistas foron a buscar a casa onde estaba escondida, maltratárona, vexárona, aldraxárona, violárona, mutilárona e fondearon o seu corpo nas augas das illas Cíes. Esa memoria tamén está viva con nós, non? E por iso temos que seguir reivindicando esta illa como illa da memoria fronte ao uso, ao mal uso, que lle está dando o Partido Popular, que xa pode presumir de que é moderado, pode presumir o que queira, pero os feitos falan por si mesmos, e o Partido Popular o que estivo foi aniquilando, borrando do mapa todo o traballo que se fixo institucional ao longo dos anos. Polo tanto, non ten absolutamente ningún mérito que non intenten pasar polo que non son, non? Porque o que fixeron foi, ademais, convertir esta illa nunha enxendro que lle chamaron o seu día a illa do pensamento, para non chamar de illa da memoria, inventaron a illa do pensamento, pero en realidade convertírono na illa do esquecemento, non? Nun auténtico parque de atraccións onde se fan todo tipo de actividades, menos actividades de respecto e de honra das persoas que estiveron aquí presas, que resistiron e que loitaron contra o franquismo. Por que son necesarias as políticas da memoria? Para que serve a memoria? A memoria ten moitas funcións, desde o plano persoal, o ético e o político. E ten unha función moi importante que é a función reparadora, porque o fascismo fixo tanto mal que é preciso ese labor terapéutico de coidado, de reparación emocional que ten que facer a política pública da memoria coas familias que sufriron tanto, non? E dese plano persoal, emocional, hai que pasar ao plano político, porque a memoria ten que servir sobre todo para facernos mellores. A memoria non é unha mirada nostálxica cara ao pasado, é unha acción sobre todo para mellorar a sociedade, as institucións e a política e a vida no presente. E para iso ten que servir, para construir unha sociedade máis democrática, máis consciente do seu pasado e tamén unha sociedade con maior fortaleza de valores e de principios. Porque unha sociedade que non sabe ler, interpretar e coidar o seu pasado é unha sociedade que está fanada, que está eivada, que está nunha situación de minoría de idade. É como iso, como nos din que é preciso a monarquía porque, como dicir, como esta sociedade está nunha especie de minoría de idade, entón necesitamos unha figura, non é capaz de gobernarse por si mesma, necesita unha figura que modere, que dirixa, que coide, que vele, por non. A democracia consiste en exercer os dereitos e coidar eses valores. E a política da memoria ten que basearse nun principio fundamental que son os dereitos humanos, a xurisdición e os dereitos universais, que están por riba dos países, dos gobernos, dos relatos, da historia, dos povos, das controversias, das interpretacións e do que queirades pensar. Por riba de todo iso, por riba das liortas políticas, están os dereitos fundamentais e os dereitos humanos. O dereito á verdade, o dereito que teñen todos os povos, que está recoñecido na Declaración Universal de Dereitos Civis e Políticos, que foi ratificada polo Estado Español, o dereito dos povos a saber o que pasou. O dereito á verdade sen ningún tipo de restriccións e delimitacións. O dereito á reparación, é dicir, a declarar nulos todos os actos ilegais ou ilexítimos, a buscar as vítimas desaparecidas, a que haxa todo tipo de reparacións e tamén o dereito á xustiza. Pero hai que ter en conta unha cousa que é fundamental para facer políticas públicas da memoria, que todos estes dereitos son inseparables. Non se poden exercer por separado. E non pode haber ningún tipo de reparación, pode haber reparación simbólica, pero non pode haber auténtica reparación se non hai dereito á xustiza, que é realmente o dereito máis fundamental e máis importante para poder completar todo o ciclo das políticas da memoria. Porque estamos falando
E isto tamén é un aviso con respecto ao debate que se vai abrir agora a respecto da nova lei estatal, que ten que ser unha batalla que deamos e con toda a fortaleza que poidamos e con todos os mellores argumentos que poidamos para que sexa realmente unha lei ambiciosa, non? Estamos falando, a fin de contas, de crimes contra as persoas, non? Aquí, neste lugar, houve crimes contra as persoas, pero estamos falando de algo moito máis que iso. Estamos falando de crimes contra toda a humanidade. E iso fai que estes crimes sexan imprescritíveis e que sexan perseguíveis en todo tempo, en todo lugar. É o que se chama a xustiza universal, por certo. Esta xustiza universal que é a que acaba de verificarse agora no propio Estado español cunha sentenza de hoxe da Audiencia Nacional condenando a un excoronel, o excoronel Orlando Montano, do Salvador, polo asesinato de 5 cidadáns españóis. A condena polo asesinato de 5 cidadáns españóis tamén mataron a unha empregada desa misión e tamén a súa filla, pero non entran na condena por non ser cidadáns. Pois foron condenados pola Audiencia Nacional por delitos contra a humanidade cometidos noutro país a 133 anos. Pois isto ten que ser tamén unha lección para todas as causas e as loitas que temos, tamén a da querela Arxentina. No seu día, desde o goberno galego, fixemos un intento, unha primeira tentativa de facer unha política pública de memoria antifascista galega, con moitas eivas, con moitas limitacións, seguro, porque entendemos que é un deber de memoria que temos desde as institucións, sobre todo tendo en conta tamén que son institucións que existen pola loita e polo sacrificio de moitas persoas que foron perseguidas, que foron asasinadas, non? Esta política pública entendemos que debe basearse nos seguintes principios. Ten que ser unha política pública galega, porque Galiza foi, digamos, o suxeito, Galiza foi víctima tamén principal desa represión, porque todos os avances que se produciran en Galiza ao longo de décadas en a Segunda República foron aniquilados, foron laminados e o noso país quedou parado, non só quedou parado, senón que volveu para atrás e custoulle moitísimo, ainda hoxe estamos pagando as consecuencias dese xenocidio humano, pero tamén cultural e lingüístico. Ten que ser unha política transversal e continuada no tempo, que posiblemente sexa o labor dunha xeración. Ten que ser unha política con perspectiva de xénero, estudando a represión específica que sufriron as mulleres colectivamente, todas as mulleres, pero tamén individualmente pola súa ideoloxía ou polo seu parentesco. E iso empezámoslo a facer tamén naqueles anos con este acto que se fixo no Teatro Principal de Santiago, Mulleres con Memoria. Creo que destas mulleres só están vivas hoxe dúas, pero están con nós, de alguna maneira, loitando, e por iso temos que ser fiéis a ese principio. Ten que ser unha política pública participativa que procure a socialización e a normalización do labor sobre a memoria. Este é un elemento absolutamente clave e fundamental. E para iso é necesario, estaremos vixiantes con esta nova lei, actuar en dous ámbitos que son absolutamente determinantes para a socialización e para a normalización de moitos debates e de moitas batallas, non? Que ali onde o fixemos, por exemplo, no goberno galego, a máis no Concello de Pontevedra, foron batallas que se gañaron fronte ás resistencias que hubo ao principio. Eses dous ámbitos son os medios de comunicación públicos e tamén o ámbito educativo. Hai que facer un traballo intenso e continuado no ámbito educativo para que a memoria histórica democrática antifascista teña o tratamento que se merece, que chegue a amplos sectores de poboación e, sobre todo, a poboación máis nova. E, finalmente, temos que conseguir que esa política pública atenda a todas as víctimas, a todas as víctimas de todo tipo de represión do fascismo e tamén o que se chaman os victimarios, os asasinos, non? Teñen que ter tamén o seu lugar, a súa atención e a súa denuncia
o seu sinalamento nesas políticas. Ben, para rematar, eu quixera lanzar unha mensaxe de esperanza, non? Porque penso, sinceramente, que se están movendo algunhas cousas, non? E fronte ao que pretenden algúns, non, de pasar páxina, pois hai moita xente que non queremos pasar páxina, polo menos que non queremos pasar as páxinas sen antes lelas con atención, sen antes entendelas e sen antes aprender as leccións que nos deixan esas páxinas, que en todo caso non teñen que ser páxinas tampouco escritas nun papel en branco, non? E porque a memoria, inda que queiran borrala, inda que queiran facela desaparecer, está con nós, está aquí con nós, está nesa mensaxe que vos digo ao principio de Xosé Mexuto, en centos e miles de cartas, de testemunhas, de voces, de persoas que están vivos ou que se non deixaron ese legado, non? E a este respecto, hai unha frase contundente de Eduardo Galeano que explica moi ben o que significa isto da memoria que segue estando viva, segue falando en da que a queiren eliminar. Non hai historia muda. Por mucho que la quemen, por mucho que la rompan, por mucho que la mientan, la historia humana se niega a callarse la boca. El tiempo que fue sigue latiendo vivo dentro del tiempo que es, aunque el tiempo que es no lo quiera o no lo sepa. En los últimos años decía que se están moviendo os marcos, e isto é fundamentalmente pola movilización. Falouse pola mañán de tres ou catro ámbitos que son fundamentais. Eu creo que o máis importante, desde logo a investigación é fundamental, o traballo institucional é fundamental, pero o máis importante é a movilización social, sexa máis numerosa ou máis minoritaria, porque é a que lle está dicindo ás institucións que tendes un deber que cumprir, que non estamos satisfeitas e satisfeitos, e que teñen unhas obrigas como representantes, ou que temos unhas obrigas como representantes públicos. E, desde logo, nós tamén temos moitos exemplos na mobilización e nas persoas que lideraron e que souberon facer o liderado desas mobilizacións, como é o caso do Chato Galante, que fai pouco tempo estaba aquí mesmo compartindo con nós unha homenaxe e que pola súa grandeza, pola súa humanidade, non, é un auténtico xigante da memoria, un símbolo que nos dá unha inmensa fortaleza para seguir loitando, non, para abrir novos camiños, para abrir novas loitas e tamén para lograr novas conquistas. Neste percurso dos últimos anos, eu creo que foi fundamental a intervención das Nacións Unidas, podíamos estendernos aquí no papel que xogou o informe de Grave, por exemplo, nos anos 2013 e 2014. En todo caso, para rematar con ese mensaxe da esperanza, vou facer unha última referencia a Meirás como exemplo de todos os logros conseguidos. No ano 2005, estábamos no goberno xa da Xunta de Galiza, un grupo de, podíamos decir hoxe, de tolos ou de iluminados, iluminadas, plantificáronse diante do Pazo de Meirás, eran da Comisión da Recuperación da Memoria Histórica da Coruña, cunha faixa que poñía devolución. Eran 7 ou 8 persoas. No ano 2008, o goberno da Xunta, do que eu formaba parte, xunto co Concello de Sada, declaramos BIC, Ben de Interese Cultural, o Pazo de Meirás, que podría ser entendido como unha conquista modesta, pero realmente foi un elemento absolutamente clave para explicar todo o que veu despois. Porque todo o que veu despois foi motivado pola declaración de BIC. Primeiro, unha cousa que hai que recordar, que a Xunta de Galiza do Partido Popular de Feixó doulle 50.000 euros de subvención a familia Franco para abrir o Pazo de Meirás, que era unha cousa que tiñan que facer obrigatoriamente por ser BIC e pagalo do seu pecunio, pero foi financiado polo señor Feixó, que agora quere presumir non sei de que. A familia Franco declarouse insumisa en numerosas ocasións da súa obriga de abrir o Pazo de Meirás, e foi sobre todo pola presión do Concello de Sada que hubo denuncias e que a Xunta de Galiza tuvo que abrir un expediente, e ao final tivo que aparecer por aí a Fundación Franco, e ao final hubo unha revolta, un auténtico clamor, unha rebelión social, institucional, e acabou a cousa como acabou
nos últimos anos e nos últimos meses e nos últimos días, non? Pois ben, cale a lectura? Algo que empezaron un pequeno grupo de persoas e que parecía unha utopía, está hoxendía cerca, non sabemos se conseguirá, pero está cerca de ser unha realidade. E, polo tanto, isto ten que ser unha mensaxe de fortaleza e de esperanza e, sobre todo, de mirar para o futuro pensando aonde podemos e aonde queremos e aonde debemos chegar. Chegaremos moi lonxe se o facemos coa forza de moita xente, coas ideas de moita xente, co traballo de moita xente tamén, co legado inmenso que nos deixaron moitas persoas que, aínda que non están con nós, sí que están con nós acompañándonos nesta loita. Moitas grazas. Bueno, en primeiro lugar, pois agradecer aos organizadores das xornadas que contarán coa miña pequena aportación no papel das asociacións de memoria. Farei, dende a miña propia experiencia, un resumo dende unha mirada das vivencias que dende os anos 50 aproximadamente influíron en min e que me levaron a non deixar esquecer toda unha vida diferente que se viviu dentro doutra realidade que envolvía toda a sociedade arredor dunha dinámica sin pasado. Recordo que meu pai era músico, tiña un taller de zapatería e unha taberna, xa que non podía exercer de funcionario no concello, que era a súa profesión dende comezo dos anos 30, porque o seu pasado republicano e a súa estadía no Lazareto conlevaba unha condea de 30 anos e que de algún xeito repercutía na súa vida cotián, que soubo levar con ironía e fino humor. Os tertulianos que se reunían tanto na taberna como na zapatería repetían anécdotas dos personaxes e vivencias dos que tanto padeceran ou foran fusilados, como o caso do alcalde de Marín Antonio Blanco, xunto cos outros 5 compañeiros o 31 de decembro de 1936, na mesma causa na que estaba meu pai. Dos momentos tráxicos do 36 e 37 foi amainando a situación e houbo lugar para o pasatempo. E así xorde a rondalla que continuaría en Figueirido e da que gardaba unha foto onde xa levo identificados a varios compoñentes de Marín, Pontevedra e mesmo de León. Bueno, era a rondalla do Lazareto. A foto estaba gardada nunha caixa de buxo coa súa efixe tallada por un compañeiro da prisión que tamén era a caixa do Lazareto. Tamén aquí coincidiu co que fora chofer do doutor Amancio Caamaño, Valeriano Riobón, que cando morreu encargoulle a súa muller que lle trouxera a meu pai uns recordos e entre eles un marco de madeira de buxo tallada, seguramente do mesmo autor da súa caixa, coa foto do doutor Amancio Caamaño e coa data do fusilamento deste. Unha das anécdotas que contaba a miúdo era a que tamén recolle Evaristo Mosquera, que se falou aquí ao lado da capela, no seu libro 4 anos a bordo dunha illa, cando o director do cárcere se lle ocorreu celebrar o día de San Simón cunha función religiosa. Meu pai estaba ali, detrás do carrilán, que era un dos evangélicos de Marín que deron o paso ao fronte para non ir a confesar nin a comungar. Pero meu pai aconsellaballe que non caese na provocación do padre Nieto. Non vayas, que che importa ese cura? Que significa para ti o que pode dicir ese cura? Pero outro, que era dunha firme fé religiosa evangélica, pois era importantísimo aquelas palabras. Pero para moitos dos que estaban ali, acostumados a hacer batallas xa de ignominia, todo aquilo era simplemente unha provocación. Era outro xeito de resistencia que habería que analizar noutro momento, xa que Mosquera, dinos que para non ser rabaño, tamén se uniu os que deron un paso á fronte. Pero os outros tamén estaban ali facendo a súa resistencia. Ao longo da súa vida, sempre ao seu redor, había esa lembranza do lugar onde hoxe os estamos a recordar. Chegada a democracia o 31 de decembro de 1977, a Agrupación Socialista de Marín convoca a asistencia a un acto de homenaxe ao alcalde Antonio Blanco Solla, fusilado, os outros 5 compañeiros nesa data,
de 1936, que terá lugar no cemiterio de San Amaro de Pontevedra. A este acto asistiu a viúda de Blanco, fillos e familiares dos compañeiros fusilados. Falouse de trasladar os restos do alcalde que aínda a día de hoxe están no panteón da familia Ruti, que cedeu no seu día e a viúva de Blanco mandara facer unha caixa de cín que naquel momento sería fácil de identificar, pero non houbo acordo, pois aínda non era o tempo, según opinaron os novos no partido. Non foi posible, pero cada ano chegar o 31 de decembro acudíase ata o cemiterio para recordar os fusilados de Marín. Foron desaparecendo os máis vellos entre os anos 80 e 90, entre eles meu pai, e con eles tamén ía desaparecendo a súa memoria. Comezan a xurdir as asociacións de memoria histórica en todo o país, e consultando con persoas de traxectoria coñecida, entre os que estaba o exalcalde Emilio Esperón, sempre presto para seguir co que se comezara no cemiterio de San Amaro e que xa fora parte daquel grupo do 77, retomamos as conversas coa filla do alcalde fusilado, xa morrera viúva, para solicitar ao concello unha rúa que levara o nome de seu pai. Formamos unha mesa da memoria e comezamos os primeiros contactos no concello para que unha rúa de Marín levase o nome do alcalde. Aquelo representou un golpe que aparecésemos para ali, pedindo tal cousa. Habería que demostrar os méritos dese señor. Iso demostraba a ignorancia supina que tiñan os propios dos partidos socialistas. A asociación presenta a documentación requerida e tras a superación de certos trámites o pleno da corporación no 2003 por unanimidade, esa unanimidade dixernos que a tiñamos que conseguir nós, que non querían líos acerca deses temas no pleno do concello. E alá estive durante certo tempo falando con todos e cada un e foron moi ben guiados. O acordo do pleno da corporación no 2003 por unanimidade, acorda o nome do paseo marítimo para o alcalde Antonio Blanco. En marzo do mesmo ano, no Salón de Plenos do Concello, celebrouse un acto institucional moi relevante, coa asistencia de todos os grupos políticos e autoridades civis e militares, onde interviu o Avelino Pou Santelo, Gonzalo Adrio Barreiro e o escritor David Otero. Por primeira vez, despois do 36, pronunciouse en voz alta o nome do alcalde fusilado e dos compañeiros. Palabras moi duras contra os represores, escoitadas con gran respeto por todos os presentes. Foi este o comezo da recuperación dunha parte da historia da nosa vila, silenciada, onde os efeitos foron quedando esvaídos nos 40 anos de ditadura e nos máis de 20 de democracia que xa levaban transcurridos hasta ese momento. O contacto cos familiares dos fusilados e encarcerados trouxeron á luz un mundo descoñecido para os máis novos. Todas estas vivencias estiveron agochadas e comezamos os actos públicos para darlle voz e poñer en valor todo ese sufrimento. Houve unha convocatoria en Santiago para a constitución dun organismo, tenía na época do bipartito, para botar a andar todo o que aínda estaba por facer de recuperación da memoria. Alá fomos Esperón e máis eu para manter contacto e aderirnos a ese movimento. Chegado o ano 2006, denominado Ano da Memoria, que significou un gran impulso para o movimento memorialista, sumámonos ás viaxes á Illa de San Simón, aquel lazareto do que tanto oímos falar de rapaces. Xuntamos moitos veciños, algúns aínda recordaban as visitas á illa cando seu pai estaba preso, e vivíronse momentos de gran emotividade. Da man de Luís Bará, embarcámonos tamén no barco da memoria, amarrado nesta ocasión en Marín, e ali, familiares de mariñeiros como Arturo Mallo e as voces de Adrio Barreiro, que participou con moita ilusión acompañado da súa dona, xa moi maiores os dous, e Francisco Carballo, co seu discurso de denuncia, uníronse ao noso chamamento. Comeza o proxecto Voces, Nomes e Lugares, e pídesenos colaboración para contactar coas persoas represaliadas de Marín. Inicianse as entrevistas daqueles que non sabíamos que tiña moito que dicir, e así quedaron para consulta dos que precisen informarse. Xa non sería posible, pois, a maioría xa non están para contalo.
non sería posible hoxe. A colaboración coa Asociación 28 de Agosto de Cangas con Antonio Nores e Carlos Chillón foi moi importante para nós, porque xa naquel momento tiñan moito traballo recollido, tiñan dúas exposicións feitas, e logo cedéronos a nosa exposición República e Represión 1931-1940, un soño truncado, que expuxemos no Instituto Illa de Tambo coa intención de dar a coñecer este período entre os estudantes. E Marín, iso foi algo que foi moi innovador, non era nada normal. Solicitamos ao Concello cambio nas rúas que aínda conservaban os nomes do franquismo, como Bastarreche, Calvo Sotelo, Salvador Moreno, que tamén era o nome do instituto, e que houbo moita oposición para que optaran por outros nomes, quedando fin o nome de Illa de Tambo. Comezamos a celebrar o 14 de abril como Día da República, recordando os representantes marinenses e como rematou o seu mandato, facendo un acto público ao carón do Concello cada ano a chegar esta etapa, esta época, non? Outro dos objetivos da asociación foi sinalar os lugares de memoria que perduraron a pesar do silencio instituído e que na zona do Morrazo eran o Pozo da Revolta, coa colocación da placa no 2008 e a Cruz da Maceira, onde colocamos un monolito no ano 2012, así como unha placa no cemiterio da Raña, en cuxos muros e cercanías foron depositados os corpos en vida de veciños da contorna. En agosto recordamos o asesinato de Carmen Pesqueira, que hoxe ten unha praza na vila. En setembro, no lugar do Pozo da Revolta, cada ano adicamos a un tema relacionado con acontecementos que sufriron as xentes de Mogor, Seixo, Ardán, onde os mariñeiros participaron masivamente na defensa de Euskadi, ou a represión dos evangélicos, dos que hai en Marín unha representación moi numerosa, tanto na vila como en Soaxe, con capelas e escolas dende finais do século XIX. O acto do 31 de decembro no Paseo Blanco, no que invitamos a diferentes historiadores que sempre atenden a nosa chamada dun xeito desinteresado. Abusamos e usamos a Carlos Velasco, a Dionisio, a Bará, a Pepe Álvarez, a todos os que temos preto, que viñeron todas as veces que yo solicitamos. Neste mes levamos a cabo, xa no mes de decembro, xornadas sobre memoria, como as de 2017, en colaboración coa Fundación Bóveda e o Instituto Galego da Historia, ou no 2018, a exposición Bois, o fotógrafo de Mauthausen, de moita repercusión nos actos celebrados e xornadas dirixidas ao estudantado dos institutos da vila. Aínda temos pendentes temas que resolver respecto ao cambio de nomes da rúa Exército e Marina ou Polígono Janer, que levan o nome polo papel represor que tiveron durante o levantamento militar e que o Partido Popular se resiste a cambiar. Temos na fachada da Igrexa Vella o nome esculpido de José Antonio Primo de Rivera e a cruz e os nomes dos caídos no Baleares e que, a pesar de requerir a retirada destes símbolos que contradín o cumprimento da Lei de Memoria Histórica e que puxemos en coñecemento da Valedora do Pobo, non hai vontade política de retirálos. E a contestación é que a alcaldesa está en conversas co arcebispo. Leva varios anos. Dicir que o noso pensamento era comezar e que as institucións oficiais recolleran estes feitos para darlle cumprimento e que as novas xeracións tiveran coñecemento dende a escola. Pero, ou non ser así, como estamos a comprobar cos nomes de veciños dos campos de concentración nazis que están saindo recentemente, e polo que a nosa presenza debe seguir e difundir a verdade para que se poida facer xustiza e reparación. Moitas grazas. Bueno, como Queta e Luis portáronse tamén no seu relatorio, podemos dispoñer de 5 minutiños por si calquera de vos quere comentar algo, quere facer alguna pregunta, tanto a Queta, a Luis, e invítote, Matías, tamén a que veñas hasta aquí. Bueno, alguna das tres persoas que hoxe guiaron esta tarde de xornada.
Non hai constancia de que ninguén chegase a escaparse con éxito. Si dúas persoas, Manuel Sallar e, bueno, Rufino Miranda, si, si conseguiron fuxir de algún xeito, pero, como decía, non con éxito. Un deles mesmo foi fusilado por isto, non? O outro pois regresou a illa. Como dicía na visita, pois realmente moitos das persoas que aquí estaban, e moitos deles mariñeiros, pois non sabían nadar tampouco, non? Eu creo que se sobra tempo, mellor é que deamos un paseo tranquilamente pola illa e que nos imbugamos un pouco do espírito do ambiente que hai aquí e xa levamos moitas horas de reflexión, non? Digo, sí. Non hai preguntas, tampouco as portemos. Bendito. Ademais que sempre se poden facer así en petit comité. Bueno, moitas gracias.